Pois dende logo, a verdade é que non leva pouco tempo nesta Cámara e parece sorprendente, se non surrealista, que veñamos a debatir que se cumpla a lei. Claro, se non estuvésemos nun proceso de destrucción das institucións democráticas que leva adiante o Partido Popular, que non cree na democracia e, dende logo, non cree no Parlamento. Isto é unha realidade, vostedes se fan, se dotan dunha lei que logo incumplen. Eso sí, cando falan despois con grandes verbas, dicen que son o garante da lei. Cales son as leis que vostedes garanten? As leis que votan a xente das súas casas, que lle quitan o desemprego cando non van a unha cita no Servicio Público de Emprego, as leis que reducen salarios, as leis que reducen as capacidades dos nosos pensionistas, ese sí que as cumplen as mil juntillas. Pero cando falamos de leis, por exemplo, como estas, xa as cumpliremos ou non. O PP sabe moito de incumplir a lei, incluso sabe moito de defraudar de ter dinheiro en Suiza. Por tanto, esas son as cuestións que aún lle sorprenden. Pero o que tamén é sorprendente é que esta lei de medios que se aprobou nesta Cámara, que parece que aquí da igual o que debatamos e que aprobemos porque non se ten en conta por parte do Goberno, ainda que nos non compartimos esta lei, sí que pon encima da mesa unha realidade cando menos e curiosa. Fíxense vostedes que, segundo a representatividade desta Cámara e o número de membros que hai a día de hoxe no Consello de Administración do ente público, 11 representantes, o único grupo que por número debería estar representado nese Consello de Administración é a Alternativa Galega de Esquerdas e non está. Non está representado. Que curioso, verdade? Que curioso que estén todos de acordo para que precisamente a Alternativa Galega de Esquerdas non esté representado nese Consello de Administración. A pluralidade desta Cámara non está reflectida no actual Consello de Administración. E que curioso que os únicos que non estamos seamos a Alternativa Galega de Esquerdas. Cicáis por unha cousa, porque levamos denunciando con contundencia que hai que mudar esa televisión pública. Porque non é de recibo que o Partido Popular non gaste un só peso porque os leva a Suiza para ter un medio de expresión, un órgano de expresión do partido e utilice o medio público como a televisión pública. A televisión pública galega é o órgano de expresión do Partido Popular. E incumple a lei o canto a necesidade de convocar de forma inmediata o novo Consello de Administración e, por tanto, que sea reflexo da nova pluralidade deste país, pero tamén en cousas fundamentais, como son a imparcialidade e a veracidade. Eu veño a esta Cámara a pedir que canto antes revoquen o actual director xeral. Porque nesta mesma Cámara, o actual director xeral da CER, en tu lugar, dixo dúas cousas que son graves. Primeiro, que si cada vez que se enganan tiveran que rectificar, terían que rectificar todos os días na Televisión Pública Galega. Eso dixo na Comisión. Pero dixo tamén outra cousa que a mí me parece suficientemente grave. Cando viñeron a presentar o seu informe de contas da Televisión Pública do ano pasado, nos fixemos unha pregunta. Que pasaba coas liquidacións do IVA que iban a supoñer un coste moi importante para a Televisión Pública porque non se recoñecía pola facenda estatal unhas cantidades? Dixo que descoñecía esa realidade. Que como era posible que eu supera máis do que facía a facenda co IVA de Urgán que eres? Resulta que existían actas de negociación cos traballadores da Televisión Pública donde el mesmo recoñecía esa realidade. Por tanto, veo aquí en mentir. Como é posible que estemos a falar dunha lei que di que debe de ser imparcial e veraz a Televisión Pública e o seu máximo representante na Cámara Galega diga que non poden ser veraces, que é imposible ser veraces todos os días e, ademais, sea capaz de mentir nesta Cámara? Por tanto, temos un problema moi grave. Pero o problema real é que, ademais, a Televisión Pública debe ser un instrumento para a cultura, para a personalidade que construe o noso país. E é fundamental un medio público de calidade para que construamos país, para que construamos a nosa identidade e para que nos sintamos orgullosos de ser galegos. Parece que a vostedes eso les dá absolutamente igual. E é tanto así porque as cifras, incluso de seguimento da nosa Televisión Pública, son lamentables. Son tan lamentables que incluso a Televisión Pública ten feito un reality show nos últimos días. A Televisión Pública Galega se adica a facer reality shows. Pero os últimos datos de observatorios internacionais ponen encima da mesa algo que para nós é certamente preocupante. O 45% da audiencia da Televisión Pública Galega ten máis de 65 anos. Deixamos orfo a mocidade deste país. A mocidade deste país non se sinte identificada, non mira a Televisión Pública. Por que? Porque é un fleto reflexo dunha realidade que eles non ven nas ruas. Na Televisión Pública Galega non se fala de pobreza, non se fala de desemprego, non se fala da situación dos nosos xóvenes, non se vai aos tajos a ver que a xente non ten postos de traballo. Non, non se fala esas cousas.
se falan de campanas perdidas, de galiñas con tres patas, e cuestión ese tipo, pero non se fala dunha realidade que hacemos nos cultura. Por lo tanto, nos que non compartimos esta lei, nos parece realmente tremendo que no Parlamento discutamos sobre que se cumpla ou non se cumpla a lei. E eu poño encima da mesa a pregunta co que dice, que casualidade, que nesa composición plural, supostamente plural do Consello de Administración, o único grupo que non teña representación o respecto da que temos no Parlamento, sexa Alternativa Galega de Esquerra. O mellor é que teme que, como pasou no Parlamento, o Parlamento deixou de ser un balneario para ser unha cámara onde algúns levantamos a voz contra as barbaridades do Partido Popular.